Acabámoslo de ver, esta é unha semana intensa, certamente falando de política española por esa ronda de contactos de Pedro Sánchez de cara á súa investidura e política galega pola celebración do debate de política xeral no Parlamento. Precisamente nese marco confirmábase a data para as primarias do PSDG de cara ás eleccións autonómicas do vindeiro ano, asuntos entre outros que marcan a actualidade que imos analizar co delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco. Que tal? Moi bons días. Moi bons días, Almudena. Grazas por estar con nos neste bons días. Vou comezar por esa actualidade que nos deixaba ese debate de política xeral que tamén analizaremos. Esa data finalmente do 29 de outubro para as primarias do PSDG, que lembremos foran adiadas para priorizar esa investidura. Agora hai unha data, pero a investidura ainda non está cerrada ou pechada. Bueno, gracias a vos pola invitación, ante todo, efectivamente, señalamos ayer como a data do 29 de outubro para as primarias en Galicia e, como delegado do Goberno, a verdade é que o único que teño que dicir é que en Galicia vamos a ter un candidato ou unha candidata a presidente ou presidente da Xunta que finalmente será un presidente ou presidente. Temos un magnífico grupo parlamentario en donde están plenamente representados magníficos representantes de Galiza e, por lo tanto, estou convencido de que, efectivamente, calquera dos que se presenten e, finalmente, todos os afiliados e afiliadas, eu incluído, elixamos por voto directo, vai a ser o futuro presidente dun goberno de progreso en Galiza. Gómez Besteiro era o primeiro en postularse como candidato para esas primarias, e despois tamén Gonzalo Caballero, víamos o secretario xeral, a González Formoso, con Besteiro no Parlamento. Houve moitas informacións que apuntan xa a Besteiro como candidato elexido por Ferraz, e que vostede me vai levar a esas primarias, non? Pero sí que certamente é unha cuestión que está aí, non? Bueno, vamos a ver, novamente teño que indicarche que, como delegado do Goberno, me corresponde a min pronunciarme ao respecto. É verdad que José Ramón González Besteiro é unha persona que a día de hoxe é diputado en Madrid, é a persona que foi encargada por parte do presidente do Goberno para defender a utilización do galego dentro do que era o Congreso dos Diputados. Por certo, a utilización do galego ao que o Partido Popular se opuxo, e, además, González Besteiro é unha das persoas que foi designadas para, de alguna maneira, negociar ese pacto de investidura que, a vos seguro, antes que despois chegará. En todo caso, eu creo que ese tipo de esa pregunta, habría que invitar a José Ramón a que se puidese el indicar efectivamente si que se presente un feito. Eu mesmo estaba onte nesa mesma reunión e eu mesmo puiden escoitar a súa boca que se postulaba e que iba a presentarse a primarias. A partir de aí, pouco máis se pode dicir como delegado do Goberno. Unha data que coñecíamos no marco diciado desa celebración do debate de política xeral no Parlamento. Nesa primeira xornada houve diversos anuncios por parte do presidente da Xunta. Destaca ese abono pero cuidado das persoas dependentes no fogar, unha medida que escoitamos foi criticada polo vocero socialista. Bueno, desde o Goberno de España vimos apostando por políticas sociais. Eu creo que este goberno foi o goberno que máis políticas sociales puxo en riba da mesa. E non só políticas sociales nun momento que foi especialmente sensible para todos os españois. É dicir, hai que recordar que o inicio desta legislatura iníciase co COVID, con aquela época na que finalmente todos acabamos encerrados, e que eu, personalmente vin noutra responsabilidade, pero si lembro perfectamente, porque non fai tanto tempo, fai 2 anos, pois que todos os días nos levantábamos co boletín oficial do Estado, en onde publicaba cada día unha norma nova para protexer a máis españoles. Primeiro, protexerse aos traballadores que non podían prestar servicios e non tiñan cotizacións suficientes, despois protexeuse aos autónomos e autónomas, despois protexeuse incluso ás empregadas do fogar que tampouco cotizaban por desemprego. Por lo tanto, en política social, eu creo que o Goberno de España está absoluta e seriamente comprometido. Tamén se debe ao Goberno de España eses incrementos na materia de ingreso mínimo vital, no incremento de pensións non contributivas. Por lo tanto, eu creo que todo o que se poida facer para protexer aos españoles, protexer as persoas dependentes, eu creo que é algo que nunca sobra. Agora ben, eu creo que tamén hai que asumir responsabilidades e, por lo tanto, é verdade que ayer tamén se poñía en riba da mesa a necesidade de xestionar e tramitar con maior urgencia, é dicir, as propias evaluacións. E en Galicia temos un problema fundamental que ademais está atascado fai tempo, e quizás por deformación profesional de onde veño, era verdade que os plazos de espera para evaluar aos dependientes son plazos excesivamente longos. Falamos en moitos casos de máis dun ano. Por lo tanto, creo que, máis que, probablemente tamén hai que axudar e tamén hai que poñer políticas para resolver ese problema que é ese taponamento en canto a ese plazo de espera.
Falábamos desta semana intensa en política, que en Galicia tamén ese rolda de contactos para esa investidura de Pedro Sánchez. Dicía eu que sí que chamou a atención que as primarias galegas adiáranse a prol dese traballo para a investidura, pero lembremos que non está pechada. Agora cambiou a prioridade, digo, porque temos xa esa data. Dase por feito xa entón ese acordo para a investidura de Sánchez? Bueno, eu, personalmente, estou convencido que seremos capaces de lograr un acordo de investidura. O que sí é verdade é que, porque se adiaron as primarias en Galicia, é verdade que houve un momento no cal un cargo realizado a Alberto Núñez Feijóo, que supuxe ni máis ni menos que un mes de atraso. Parecía evidente que o que estaban facendo era adiando a oportunidade de que o presidente en funcións, Pedro Sánchez, empezase a súa rolda de contactos. Eu creo que nese momento incluso era máis que evidente que Feijóo non tiña os apoios suficientes e, polo tanto, pareceu prudente deixarlle sin ningún tipo de interferencia que durante ese mes pudese facer as xestións que tiña que facer. En todo caso, estou absolutamente convencido de que finalmente nas primarias celebraránse en Galicia e estou absolutamente convencido de que esas primarias vai a salir un candidato ou candidata que vai a ser o próximo presidente da Xunta de Galicia. Onte víamos esa reunión de Pedro Sánchez con Alberto Núñez Feijóo. Feijóo xa anunciou que vai recorrer ao Tribunal Constitucional esa posible lei de amnistía. Está pechada esa amnistía? É dicir, vai ir adiante esa lei xa? Eu diría yo mesmo, que eu non estou negociando ese pacto de investidura, pero sí é verdade que me parece demasiado prematuro. Eu, por propia de formación profesional, un pode anunciar que vai interpoñer un recurso de inconstitucionalidade contra unha norma cando exista a norma e, por lo tanto, de momento non existe ni siquiera unha previsión desa norma. Por lo tanto, insisto, me parece que son, como sempre, anuncios que son máis para facer ruído que outra cousa e que, en todo caso, eu creo que o que está facendo, dende logo e dende a chegada ao goberno de Pedro Sánchez, foi ni máis ni menos actuar dentro do marco constitucional. Por lo tanto, a Constitución, como di el, vai a cumprir de pé a pá, e, en segundo lugar, algo que é fundamental, é necesario chegar a solucións, a entendemento, a diálogo, porque además é o mandato dos españoles, ni máis ni menos que chegar a acordos, e, en terceiro lugar, creo que hai que pacificar toda esta situación. Creo que además xa se pacificou. Dice moitas veces o exministro Illa, verdad? Hai que ter ni máis ni menos que oficio político, e creo que en este caso é perfectamente posible ver como os resultados electorales das últimas eleccións xerais dan como resultado que en Cataluña as cousas cambiaron fundamentalmente en Cataluña, e ese cambio é un cambio fundamental que temos que seguir facendo a través do diálogo e ni máis ni menos que dun traballo constante e permanente. Quero tamén mirar a Europa, non podemos lembrar que España está exercendo esa presidencia de turno e Galicia colleu ademais varios cumios informais, algún especialmente trascendente, non? Todos o son, pero esos de ministros do ECOFIN fixo xirar tamén a mirada económica do mundo, pero tamén estamos os ministros de América Latina e o Caribe. En Lugo tamén se celebrou ese cumio sobre o envellecemento, unha cuestión fundamental e vital, tamén puxo no punto de mira a nosa comunidade, non? Sí, eu creo que, como ben dixe Almudena, tanto o ECOFIN, que xuntamente foi acompañado pola reunión de CAP, como conxuntamente co que foi a cumbre realizada en Lugo, pero non debemos olvidar tampouco as cumbres realizadas en Vigo. Por lo tanto, o que nos chamamos a reunión RIN de Pesca, que tamén puxou a Galicia no seu punto de mira. Pero conxuntamente con esas, tuvemos tamén unha en relación coa negociación colectiva aquí en Santiago fai poucos días, que encabezaba a vicepresidenta de Traballo e presidenta de Traballo. Por lo tanto, entendemos que ese tipo de actuacións teñen que seguir. Temos algunhas outras de alto nivel, tamén hasta fin de ano. Por lo tanto, Galicia sigue sendo un centro e un punto de mira e un lugar de encontro, un punto no camiño en donde nos está poñendo, primeiro, no punto de mira e no mapa de Europa, e en segundo lugar está sendo económicamente tamén unha serie de actuacións por parte do goberno con esa descentralización de actuacións que se refiren ao tema da presidencia europea por parte de España, que nos están beneficiando enormemente. Por lo tanto, eu creo que é unha mostra máis evidente, palpable e económicamente relevante de que Pedro Sánchez está tamén con Galicia e para Galicia. Quero falar tamén das infraestructuras, é un tema candente, moi presente de relacións co Goberno Central e a Xunta, con posicións encontradas. A semana pasada había unha Xunta Central Conselleira do ramo ao secretario de Estado de Transportes. Vostede pedía a Xunta lealdade institucional
despois a este respecto, non? Exactamente, en que punto soa? A que se refire con esa lealdade que entendo non ten a Xunta según o seu punto de vista? Vamos a ver, a semana pasada, como ben dice, tuvo unha reunión de alto nivel entre o que é a conselleira do ramo e o secretario de Estado, onde además estuvo tamén o comisionado para o Eixo Atlántico e onde estuvo tamén o director xeral de infraestructuras. Por lo tanto, foi unha reunión de alto nivel, en donde ali claramente se lle deixou claro, ou se lle explicou á conselleira do ramo cales son os plazos, cales son os orzamentos destinados a infraestructuras e cal é o compromiso do goberno cas infraestructuras en Galicia. Eu creo que o compromiso do goberno é un compromiso claro, determinado e, además, cuantificado. Falamos dun investimento en infraestructuras de máis de 2.500 millóns de euros, unha cifra que probablemente a xente está acostumbrada a falar de grandes cifras, pero que unha cifra non é nada desdeñable. En segundo lugar, o AVE témolo en Galicia, trouxo, este goberno, non ningún outro, foi este goberno que acabou de traerlo. E, en terceiro lugar, os compromisos que está habendo son ni máis ni menos compromisos cos que se está traballando. Se están traballando en todas as grandes infraestructuras e pódense ver. E eu, además, en estes días en este tempo que entrei como delegado do goberno, o que estou facendo é supervisando todas e cada unha das actuacións que temos en marcha. Por lo tanto, tanto o que é a liña Ourense-Monforte-Lugo, como pode ser a construción de todas as intermodales, de todas as estacións intermodales das grandes cidades galegas, como pode ser a culminación ou o traballo da autovía tan esperada, por certo, entre Lugo e Santiago, son ni máis ni menos que actuacións que están en riba da mesa. Actuacións que, en algúns casos, teñen algún tipo de retraso, o adiamento, podemos falar da autovía Lugo-Santiago, que tuveron algún tipo de retraso motivados por circunstancias que nadie podía prever, como foi a aparición, ni máis ni menos que de restos arqueolóxicos, pero outras que tamén dependen, en moitos casos, da propia administración autonómica. Quero recordarlle que tuvemos parado 4 ou 5 meses, ni máis ni menos que polo retranqueo de un regato, a posibilidade de seguir traballando. Por lo tanto, eu creo que, en este sentido, quero dar as gracias públicamente ao secretario de Estado de Transportes, porque, efectivamente, sempre tuvo esa política de transparencia e de absoluta comunicación ca administración autonómica. E, por lo tanto, eu creo que, máis que facer ruído, hai que atender ao que está facendo, que é moito, e que, además, levaba moito tempo nos caixos esperando por el. Xa para rematar, delegado, vostede chegou ao cargo procedente dun sindicato, da parte xurídica da UGT, no marco do laboral, neste momento, unha situación certamente complicada, tamén marcada por esa inflación. Cales son as súas principais preocupacións, tendo en conta tamén a súa parte sindicalista e presente, coñecedora especialmente deste momento, desta situación? Bueno, as miñas preocupacións, como sempre, son as políticas sociais que ni máis ni menos o goberno de Pedro Sánchez leva feito moitas e importantes. Víxase a subida do salario mínimo, desde que entramos no goberno subiu o 47%, pero creo que non é suficiente. E creo que o propio presidente anunciaba en días pasados, o objetivo de, en canto forme goberno, seguir subindo hasta o 60% do salario medio. Pero é verdad que, en materia de pensións, eu creo que ningún goberno sube os pensións conforme ao IPC e, sobre todo, o último recibo, a última nómina das pensións que recibiron os pensionistas galegos e galegas, ni máis ni menos que un 8%. Por lo tanto, temos garantizado por lei o incremento de pensións en torno ao IPC. Pero que tamén o pacto de pensións que aprobou, que, por certo, aprobouse sin o voto favorable do Partido Popular tamén, ningún dos anteriores votaron a favor, pero, ese tipo de... o último pacto de pensións, por primeira vez na historia, atácase ou dáse unha solución ao sostenimento das pensións públicas a través dos ingresos. Por fin vamos a cotizar, como xa desde os anos 90 se prevía o Pacto de Toledo, que se vai a cotizar en función, vanse destopar as bases de cotización, por lo tanto, cada un vai a cotizar en función das retribucións percibidas, pero además van a establecer cotizacións adicionales. Por lo tanto, eu creo que o que se trata é que para manter as pensións, que é perfectamente posible mantelas nun sistema de reparto como é o noso e non de capitalización, pois hai que atacalo pola base dos ingresos, nunca polos recortes. Iso foi ao que viñamos acostumbrados e que se fixeron nos últimos tempos. Por lo tanto, eu creo que este tipo de políticas sociais son as que en realidade interesan, e a min, pois por deformación profesional, efectivamente, trátase de políticas que comparto plenamente. Comparto as que se empezaron a facer no COVID, porque tratouse, en este caso, de afrontar unha crise como nunca había vivido España, a través, ni máis ni menos que da protección social e non, dende logo, deixando a nadie de atrás, e eu creo que estas son as políticas que están facendo desde o goberno. Por iso, tamén estou moi contento de que, en este caso, o presidente do goberno me nombrase delegado do goberno. Señor Blanco, delegado do Goberno en Galicia, un placer recibirlo nestes vos días. Moitísimas gracias a vos e a Television Galicia pola oportunidade.